Señor conselleiro, eu lle recoñezo o valor que ten de vir aquí a decir o que dixo. Por lo menos, valor non lle falta. Lle faltarán iniciativa, lle faltarán ideas, lle faltará interés. Ahora, valor, dende logo, como decían a Mili, se le supone. Xa, eu o dou por feito que ten valor. Di que non comparte a miña diagnose porque é sesgada e pouco rigurosa e que crea confusión. Ben, e me fala do legado, do meu legado. Nunca estuve no goberno, nin estuve militando nunca nin unha organización que gobernara. Por lo tanto, non sei que legado lle puden deixar eu a vostede e os galegos e as galegas, pero sí que teño participado en todas as folgas xerais contra as reformas laborais, tanto do Partido Socialista como do Partido Popular. Por lo tanto, ese legado, dende logo, non é meu. Estamos, di, en condicións de que a recuperación chegue aos fogares. Ben, o miraremos, porque hasta ahora, dende logo, os fogares non chegou. Di que hai datos mellores que hai 5 anos. Eu que non os vexo, pero que non os vexo eu, non os veo INE, non os veo IGE, non os ve o Banco de España, non os ve Caritas, non os ve ninguén, só os miran vostedes, o do Partido Popular. Cales son os datos mellores? Como pode negar que todo o traballo que se está creando é precario? A maioría dos contratos non chegan a semana de duración. O 92,3% dos novos contratos son contratos a tempo parcial. Vostede me fala dos contratos que había antes, dos que se manteñen, os que quedan daqueles que había antes de comenzar a crise. Eu lle falo do que se está creando ahora para lanzar a economía e para mellorar o mundo de traballo. Só se crea traballo precario, temporal. E a mocedade, sabe o que lle están ofrecendo a mocedade? Contratos en formación, pero ademais a tempo parcial. Por lo tanto, ten que ter vostede moito valor para vir aquí a falarnos de que hai recuperación do que está facendo o goberno, que manipula os datos, son vostedes, e os manipulan como lle dá a gana. Cando lles interesa, falan do 2007, cando lles interesa, falan do 2012, e cando lles interesa, falan do século pasado, ou se refiren a Andalucía, con tal de non dar a cara e non dar resposta aos problemas que ten Galiza e os galegos e as galegas. Por lo tanto, quen manipula os datos son vostedes. Pobreza laboral. Señor conselleiro, 70.000 galegos e galegas perciben menos de 5.000 euros o ano brutos de salario. E vostede non lle chama eso precariedade laboral? Que lle chama eso? Ganar menos de 5.000 euros o ano por un traballo que se presta a unha empresa. 200.000 persoas teñen que vivir das súas familias, non teñen ingresos. Pero de que se jacta vostede? Que foi o que mellorou dende o ano 2009 ata aquí en relación co mundo laboral? A brecha salarial entre homens e mulleres aumenta e o contrato a tempo parcial se ceba sobre as mulleres e vostede non fai nada. Non me deu ni unha sola medida que vaya a tomar o goberno do Partido Popular para cambiar esta situación. Vostede me fala de orzamentos, que por certo non fun a comisión de orzamentos, porque solo teño un corpo e non dou para estar en todas partes. No, pero me parece bastante indecente que vostede se esconda detrás da Comisión de Orzamentos para non dar unha resposta. A mí me resulta moito máis indecente que cando se tratan temas de emprego vostede non este aquí. Vaya rematando, por favor. Eso é o que debería de estar, que vostede si goberna e eu non. Polo tanto, non me fale do diñeiro que van a poñer, porque despois tampouco cumplen os orzamentos e non se gastan as partidas que teñen destinadas a emprego, senón das políticas reais, das medidas reais e concretas que pensan tomar a partir de hoxe, se que pensan tomar algunha. Polo tanto, señor conselleiro, eu lamento todo o que acaba vostede de decir, que quere decir que o goberno non ten ningún plan de mellora para o mundo laboral, para a clase traballadora, e que o único que lle ofrecen a mocidade é que se sean autónomos, ou senón, como decía hoxe o recén estrenado conselleiro de Política Social, mobilidade transnacional, é decir, emigración. Lamento moitísimo a súa intervención e a súa falta de interés pola clase traballadora galega e polas mulleres. Nada máis. Moitas grazas.